Bienvenidos a esta rueda de prensa. Lo primero, dar las gracias a los medios de comunicación por vuestra presencia. A esta rueda de prensa de presentación de la actividad desarrollada 2011, actividad organizada por los colegios CEIP número 1 y número 2 de Tui, en colaboración con el Concello. Contamos para esta rueda de prensa con don Moisés Rodríguez, alcalde del Concello de Tui, don Jesús Leamonte, director do CEIP número 2, y con los coordinadores de la actividad, doña Beatriz González, doña María Carmen Sedes y don José Alberto López. Cedo la palabra a don José Alberto López, coordinador de la actividad, para que nos presente esta actividad. Bueno, un ano máis estamos aquí para presentar esta cuarta edición da Loiada, que despois de 3 anos que levamos realizando, pois queremos seguir continuando realizando esta actividade, que consiste, está destinado aos alumnos de sexto dos CEIP número 2 e número 1 de Tui. Aproximadamente este ano serán ao redor de uns 90 alumnas, e vai a celebrar o Monte Aloia, no Galiñeiro e no Río Miño. Esta actividade que se engloba dentro do currículum da educación física en primaria, de que xos digo, como dixen antes, fai 4 anos, pretende distintos obxectivos. Por exemplo, un deles é coñecer o Parque Natural do Monte Aloia, a Serra do Galiñeiro e tamén o Río Miño, a través dunha serie de actividades deportivas, de deportes de aventura, como sendeirismo, orientación, escalada, piragüismo, etc. Na actualidade parece que temos a idea de que non se poden facer actividades na natureza porque debemos conservala e respetala, e non o que pretendemos é un pouco dar unha visión de que se pode respetar o medio natural e ao mesmo tempo disfrutar de mediante estas actividades na natureza. Queremos agradecer, en primeiro lugar, para que se poida realizar esta actividade, a colaboración do Concello, que é o cuarto ano que colabora con nós, e tamén a colaboración dos dous centros, do número 2 e do número 1, e tamén de outra serie de empresas que colaboran con nós. Este ano, por exemplo, Harley, Freud, Tumenú, Verde Azul, con Conxelados Pereira, Nova Caixa Galicia, como non tamén as AMPAs dos dous centros que colaboran activamente con nós, a AMPA do CEIP número 1 e a AMPA do CEIP número 2. Creemos que é unha actividade enriquecedora, xa que a final de curso posibilita que os nenos que durante moitos anos estiveron xuntos nun mesmo centro poidan despedirse a través dunha acampada de 2 días, os días 16 e 17, e que convivan tamén e que coñezan os outros nenos que posiblemente para o ano serán os seus novos compañeros nos distintos institutos de Tui, é dicir, que coñezan os nenos e que convivan do número 2. Esta actividade que creemos que nos anos anteriores realizouse con éxito, queremos que se siga realizando durante anos vindeiros. Pero a clave para que todo isto saia ben é a colaboración dos centros, como dixen antes, do Concello, das empresas e das AMPAs, e que posibilita tamén unha finalidade importante, que é que a actividade sexa gratuita para todos os nenos e nenas, para que todos poidan participar e disfrutar un pouco desta despedida de fin de curso e de compartir uns momentos de actividade física no medio natural que sempre son moi difíciles de organizar polas dificultades que acarrean, e que pretendemos que outro ano máis pois volva a ser un éxito. E agora dou a palabra ao director do CEIP número 2, e gustaríame recalcar que o director do número 1 non pudo asistir porque está nunha reunión en Madrid, pero bueno, que tamén está con o noso centro de semana. Bueno, penso que está todo dito prácticamente. Aquí o coordinador do número 1
dixo realmente o que consiste, eu destacaría, por salientar un pouquinho e remarcar, os dous obxectivos fundamentais desta abollada, que xa levamos, como ben dixo, 4 anos. Por un lado, concienciar os nenos e nenas dos nosos centros polo respeito polo medio ambiente, pola natureza. En segundo lugar, un pouquinho a convivencia entre estes nenos que marchan do colexio e que, bueno, coñécense de alguna maneira, pero non han convivido. Entón, aquí, durante estes 2 días, teñen a oportunidade, lóxicamente, de compartir as súas inquedanzas, poder estar todo o día xuntos, a hora de dormir, con todo o que iso, lóxicamente, conleva. Por outra banda xa, darlle as gracias, un ano máis, ao Concello de Tui, ás AMPAs dos colexios, á prensa e a todas as empresas que de alguna maneira cooperan e fan posible que esta actividade cada ano sexa unha realidade e estemos realmente contentos de levar a cabo e que penso que nos vindeiros anos, lóxicamente, continuará. E nada máis. Moitísimas gracias a todos. Vea, dale al botón, al de abajo. Bueno, simplemente comentar un poquinho en que vai a consistir a actividade. Será o xoves 16 e o venres 17. O xoves 16 iremos do cole no autobús aproximadamente ás 9:30 da mañá. Iremos dirección ao Monte Galiñeiro, onde estaremos durante toda a xornada levando a cabo unha serie de talleres como son escalada, rappel, orientación e primeiros auxilios. Logo pola tarde faremos unha ruta de sendeirismo desde o Monte Galiñeiro ata o Monte Aloia e ali, pola noite faremos acampada. Iso supón montar tendas de campaña para 90 persoas e darse este cenar, evidentemente, e contamos coa colaboración do profesorado que nos vai a botar unha man. Esa noite pasaremosla no entorno do Monte Aloia e o día seguinte baixaremos polos sendeiros do monte, Cabana, Rego de Pedra, Moinhos do Tripes, comeremos no monte en circos para proseguir pola tarde ata as instalacións do club de piragüismo, onde remataremos coa actividade de piragüismo. Intentaremos e esperamos que os nenos disfruten da actividade, que pasen ben, igual que o profesorado co que vamos a contar de apoio. E nada máis, convidar a xente do Concello a que estedes con nós, igual vos, se queredes vir e disfrutar da actividade con nós. E esperamos que o tempo nos acompañe, que parece que despois de 2 meses de bo tempo chegou a chuvia. E nada máis, a continuación, Chas, se queres. Siempre. Pues moi bons días a todas e a todos, gracias aos medios de comunicación por a vosa presencia sempre importante. E para mí tamén é unha presentación novedosa. Decir que é a miña primeira presentación como alcalde de Tui. O cal para mí é unha experiencia nova, pero sobre todo é unha actividade para os rapaces. Para mí é algo que sempre o Concello de Tui apostou. Entonces, para mí é unha experiencia agradable. Presentar unha actividade para os rapaces. Agradecer a presencia do doutor do número 2, o amigo Jesús Belmonte, sei que Pepe é outro implicado, o director do número 1, e agradecer aos coordinadores a Bea, a María Carmen Seves e a Alberto, porque sin eles sería imposible que esta actividade tan importante, porque se levan 4 anos loitando, porque a verdade é que é complicado que unha actividade dure tanto tempo, porque é moitísimo traballo o que teñen que facer. Sobre todo, o complicado, porque a situación económica non é fácil, por iso hai que agradecer moito as casas colaboradoras, o Jare e o Freud, a Tumenú, a Verde Azul, a Conselleros Pereira e as AMPAs, que se volquen nesta actividade, porque os tempos son complicados e que de momento sigan colaborando, é importante. O Concello ten que colaborar porque é unha actividade para os rapaces e, sobre todo,
pois que vayan ao Parque Natural do Monte Aloia, que estén por o noso pai Miño, pois é moi importante, porque tamén é necesario pois que os estudiantes pois coñezan o noso patrimonio tanto natural como no Parque Natural, como o noso pai Miño, que é unha fonte que queremos que seguir explotando turísticamente. Pois bueno, por a nosa parte agradecer, felicitar, que sigades traballando, esperemos seguir traballando moitos anos máis, algún nos deixará en breve, pero bueno, esperemos seguir contando ca colaboración dos profesores, porque sin eles sería imposible, sobre todo o traballo que fan desinteresadamente, pois atender a 90 alumnos de sexto de primaria, porque son edades complicadas, pois atenderlos, levarlos de actividade, pois independentemente de que son auténticos profesionais, a veces fan de pais, de nais, como se fora unha especie de guardería no Monte Aloia. Eu tuve unha oportunidade de saudarlos noutros anos. Este ano espero poderme quedar a CEA, tamén participar da actividade, pero a CEA tamén é importante. E sobre todo, agradecer tamén que no albergue do Monte Aloia que se montarán as tendas do campo, porque sabedes que agora é complicado de acampar e que permitan acampar no Monte Aloia. E como non, tamén agradecer a Diego o seu traballo de coordinación por parte do Concello, porque sempre ten que haber unha persoa que coordine. Por a nosa parte, nada máis, moitas gracias a todos, e se queres preguntar algo,